la tarde, 28 minutos. Empezamos xa o noso tempo de tertulia un pouco antes do habitual, porque temos que rematar por cuestións publicitarias tamén un pouco antes do que habitual. Remataremos esta tertulia hoxe cando falten 4 minutos para as 2 da tarde. Temos con nos a Alfonso Rodil, a Javier Acebrás e a Juan Antonio Pérez Alonso. Boas tardes. Hola, boas tardes. Estamos xa en plena campaña electoral. Empezou oficialmente na madrugada do pasado venres. Como estades vendo xa todo o que ten que ver coa campaña, coa propaganda, mítines e demais? Algo estropeado. Si, é unha... Eu opino que é unha pérdida. Non de tempo, porque o tempo non o perden. O que é unha pérdida é de cartos. Porque gasta unha burrada de cartos agora que hai crisis en mítines, en coches dando paseos por aí, gastando gasolina con os altavoces. Agora mesmo vim por Vegadeo desde a Ponte Nova, porque... Pola Ponte Nova, vir por sentirse é imposible, porque sigue estando esa estrada que non hai forma de pasar por ela, volvo a repetir. E iso que era unha das promesas, falabas ti agora das promesas, era unha das promesas hai 4 anos do noso alcalde que se podería, que iba a arranxar a estrada. Pois 4 anos esperando, ainda está a estrada. Así a mí me portara o mundo e a Becadeva estaba o coche do, pois non me acordo de que partido, dando xa a nota por ali e con esas cantamañanadas. Bueno, nada, parece-me unha pérdida de cartos, e das promesas, pois, o mismo, é dicir, non, nada novo, porque prometer é prometer para non cumplir nada. Eu teño exemplo claro ali na Ponte Nova, pois, xeramos gran expectación con Darío Campos fai 4 anos, e prometeu de todo, non sei, prometeu arranxar a estrada, como dixen, prometeu unha residencia, un centro de día, unha gardería, prometeu o plan xeral de ordenación municipal, prometeu suelo industrial, o polígono sigue bloqueado, é dicir, promesas, ao final eu penso que non cumpliu 25% das promesas, non as cumpliu. El igual que os outros, supoño que non, xa facerlles caso é perder o tempo. O que si saben é para eles, poñerse unhos sueldos de 3.000 euros de executar. Hai cousas que non poñen e fanas. Ali non nos puxeron que nos iban tirar o puente da Ponte Nova, e tiráronolo. Eso non lo puxeron, claro. Pero despois quedamos agora dando unha volta, que por certo, moito coidadiño aos veciños da Ponte Nova e aos visitantes, que se nos agacha ali na zona esta nova un coche camuflado dos de tráfico, e ali fixaron unha pila de stops que son cedas al paso. Non, son stops, pero facémolos como cedas al paso, porque hai moita visibilidade. Entón van pa ali poñerse, facer o agosto. Estuveron un jueves pola tarde e tramitaron máis de 60 denuncias. É unha salvajada, é dicir, a xente na Ponte Nova, os top, é verdad que están para cumplir, pero é un escalestri que non hai quen entenda aquilo. Eu creo que se debe, pois facer, facilitar a circulación aos condutores, en vez de facer un crucigrama en cada cruce. E ali é un crucigrama, aquilo non sabe se hai un estonce, dar paso, se que hai. Pon o stop, hai unha visibilidade da Virgen, solamente pode girar á dereita, sobre todo un que é salindo do puente novo que fixeron, dirección Vegadeu. Aí hai un cedal paso, pero xusto antes hai un stop. Un stop no que non para naide, no que che caen 4 puntos a 200 euros. Pois para iso sí se apura. E tamén outra cousinha relativa a isto da campaña electoral. Onte fun a Portugal no autobús e ben vexo os letreros. Dicías ti que non innovan nada, non pensan cousas novas, non? Moito non pensan, porque os carteles son os mesmos. En Chantada, en Monterroso, en Lugo, en Ribadeo. É dicir, o PSOE dice, para que gañe, Pepe, o Bloque dice, hai futuro, e o PP di, me parece que ninguén fará máis por, e o Concello. Non inventa nin o slogan seu propio dun Concello. Eu non sei se o deben inventar, se é todo. Para toda a España, é máis barato facelo. É igual que repartir a... Sí, pero a foto sacan a cada unha súa. Mas por aí adiante, en cada farola, tens unha tipa aquí colgada, ali un político colgado, é guapo, xa que, homi, non son tan guapos, salen xe ben a máis novos, como salía Fraga aí tempo. Según viña na prensa, incluso empresas destas que se dedican a colocar as banderolas, a publicidade, e fazer outro parque, que conservaran o que hai... que está abandonado totalmente, o que hai na actualidade. Sí, eso sería máis fácil. Eu non sabía que tiña des problemas de plazas de aparcamiento en Ribadeo. No, porque eu cando veño aquí... No, certamente, eu cando veño aquí a Ribadeo, agora mesmo, por exemplo, eu parquei aí na estrada, aí, logo aí abaixo, aí no centro. E aparco casi sempre aí. Home, pero estás me falando nesta época, pero tu ponte tú dentro de... Pero eu gostaríame que fora desbosa a Ponte Nova e intentar desdeixar a Ponte Nova, que é moitísimo máis pequena, intentar desaparcar hora pola mañá. É imposible. Na estrada xeneral é imposible, na Rúa da Feira tamén.
É dicir, en aí se ocurriu pensar en poñer no programa electoral o parking a Pontevedra. Si, sí, o bloque polo menos leva que vai crear 100 prazas de aparcamento, que estuve lendo esta mañá, pero hai un problema grandísimo. Nos preguntamos, se tuviéramos unha reunión en noviembre co tema este de tirar o puente co alcalde, os presidentes das asociacións, e preguntamos, dixemos que tiñamos un problema grave de aparcamiento. Encima non haber puente, non poder cruzar da Praza dos Fornos para aquí en coche, pois que se vía agravado. E contestou-nos que viñéramos mirar como estaba o de Ribadeu. Por iso me extrañaba. No, Ribadeu ten días que, por exemplo, un sábado é imposible aparcar a partir das 9 da tarde ou incluso antes, porque incluso chegan xente a comprar. O sábado é imposible encontrar. Sí, pero aquí chegas, a vas a ver os que aparcas, baixas no carro. Home, sí, claro, no era así. Miras ben que non te mato o tren. Bueno, eu digo sí, o que no certo. Miñadiño de votos, que son os que definen ao final. Nin os cartais, nin os mecheros, nin os bolígrafos. No, eu por un mechero e por un bolígrafo tampouco non me comprometo, non lle vendo voto a ninguén. Pero si, sí. Un polo de lectura de Dani. Temos incluso... Estamos entregando a trola que nos están metendo por televisión todos os días, cando ves eses espacios gratuitos. Comentar algo xa para rematar. E únicamente, íbamos falar das GAE, de que iba a embargar o parque. Eu só quero dicir que eu non penso comprar un puto disco hasta que as GAE non desapareza. Único, xa o teño no meu perfil.